Alobeira Today. Arrancamos. Sen sabelo viaxamos, sen mapas son punto de encontro, que o destino tiña nun libro escrito no lombo. Non me vestín para a ocasión, deixei a porta aberta, tan só deixamos que as voces trocasen muros por xanelas. E así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Os trópicos e os meridianos empurraban a terra, facéndose acenos cuidadosos para non levantar sospeitas. Rastros, montes e praias, pedras, flores e areia, foron facendo escolma reflectida en verbas estrelas. E así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. E así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron, facendo que o tempo parase na procura dun novo camiño. A forza dunha onda que fai venir a rocha, e as nosas mans como vides, que ao sol medran con cortas. De mares e interiores faise o corte segredo que un día un alquimista mesturou con proxeito. Así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron. Moi boas, benvidas, benvidos, benvides a unha nova conversa da Alobeira. Esta en febreiro, estamos a día 6 de febreiro. Temos con nós a Xoán Arcodabella, Eladio Torres, tamén coñecido por Eladio Torres nalgúns eidos, pero máis coñecido por Xoán Arcodabella, que é buscador de tesouros, divulgador patrimonial, que isto é, temos unha confrontación aquí en Maseu, eu digo que sí o é, e youtubeiro senlleiro, porque é youtuber dos que viñan do blogging máis feroz, e dixo, por que non vou gravar? Pois pa diante, a gravar. Benvido, Xoán Arcodabella, a esta túa conversa. Moitas gracias, Fran. Vouche dicir, primeiro, pero se estou cagado de medo cun comunicador como ti do outro lado. Entón, bueno, xa estamos en Orenos, en galego é unha expresión moi esa de estou cagado. Pois nada, home. Porque sei que os teus sitios son de xente de moi bo facer, de entendidos, e eu... Vamos, pero tiramos para diante. Tiramos para diante. A primeira das preguntas, porque é mandada de rigor nas conversas da Alobeira, xa ves que é toda unha atrapallada. Entón, comezamos preguntando se che saben os chícharos, as ervillas. Saben os chícharos? Con arroz.
Con En arroz? tortilla. En tortilla de ervillas, iso. Aparte, dixeches ervillas. Sí. Xa moi pouca xente usa Ervillas ervillas. e ervellos. É que esa Ahora, corrección fixeronme unha vez a min. ahora a gente di guisantes, un revuelto de guisantes, un revuelto, xa non hai Sí, revuelto o de sea, ervillas. ou métenlles acaso, métenlles a geada, non? Din guisantes. Guisantes. Como na miña terra, do Morroso, dicimos adojo guisantes. Guisantes. Pois, a segunda das preguntas que adoito facer, xa sabemos que che saben os chícharos, entón, benvido ao club dos que non saben os chícharos, porque hai un club raro que non lle saben os chícharos. Non lle retiramos a palabra porque son persoas tamén, Humanas. pero son persoas humanas, pero pouco máis. A segunda das preguntas que adoito facer neste comezo das conversas é praia ou montaña? Por cal te decantas máis? Ainda que Eu quen son, vexa os teus vídeos xa sabe, eu son galego dependente. Se é do país, dame igual. Aí está. Diso iba a falar tamén da Galiza de dependencia. Entón, se é do país dache o mesmo, non? Que seña praia que sea montaña. Sí, sí. Pero poucos vídeos tes nas praias, non? No, gústame o mar, gústame, pero os tesouros están lexos de onde está o home. E no litoral galego hai moito home humano. E a maxia se perde. Ti ves, ti irías buscar a maxia ao paseo de Silgar? Home, no. Primeiro teria que saber onde está o paseo de Silgar. Donde Despois, van? Donde van os de Sanjejo, os que venen de Madrid, que van a... vale, Entón, os de San Ginés. sí, aí non vas a encontrar maxia. A maxia terá que encontrar, se te queres cargar desa maxia, desa energía. Hai que arañar un pouco as pernas, non? Ou vas á costa norte de Galicia, que aí ainda todavía non hai sanxenxos destos. No, ainda non, pero pouco lle falta, Ou vas ao interior. Sí, pero a mí gustame. Eu sempre digo que para ver cousa bonita que ti ves, que además temos boa proba neses vídeos de YouTube que dis, nos atopamos entre tal, o máis puro estilo aí divulgador dos anos 80 que eu lembro na tele aí que digo, Dios, como mola. Estás aí dicindo como mola tal. Eu sempre digo que para atopar eses sitios hai que arañar as pernas. Ou arañar as pernas e deixar os pellejos e moitas veces, cuidado, que chegas a sitios que depois dices, como chego aquí? E agora, como saio daqui, non? E cando vas ao Google Maps a buscar a ubicación, dices, pero isto non é normal. Que eu mirei no Google Maps que 200 metros e acabei con 4 kilómetros costa abaixo, por lo tanto, dos 4 para arriba. Ou cando encontras a alguén que che di, no, tira por ali en Rivira, cando che dicen en Rivira, a chegar lá en Rivira, e a chegar en Rivira, bueno, menos mal que hai que, eu digo sempre, iso é, hai quen usa o GPS, hai quen usa cartografía, non? Eu digo, na natureza o mellor é orientarse polo sentido, polo oído, hai que ser músico de orella. Se vas buscando unha fervenza, se vas buscando un río, se vas buscando non sei que, a mellor maneira de orientarte é tirar pola orella e listo. Dinos aquí Madea Levo que Galiza é demasiado país para o Google Maps. Faiselle moito o Google Maps, Galiza. Sí, eu creo que sí, que se perde. Faiselle abondo, pérdese. A última das preguntas, mira pa aí, ainda non saímos das 3 preguntas iniciais. A última das preguntas é aldea, vila ou cidade? Xa gastache a resposta de si é Galicia, xa... Non. Non vale. Haise que mollar. Non, mira, calquer sitio fora dos centros comerciais, eses sitios... É dicir, cidade non. Cidade non. Home, cidades, si, hai sitios impresionantes, si vas a calquer cidade. Home, que non lle gusta a muralla de Lugo, ou a zona monumental de Pontevedra. Pero aí... O que non podes ir é as Cancelas a Santiago, vai a Obradoira, vai a Coruña como un bocadillo de calamares e deixate de ir ao McDonald's. Claro, digo, aí entronca un pouco co que nos dicía Luis Iglesia na súa conversa, no? Que dicía que ao fin e ao cabo todas as cidades de Galiza teñen algo de aldea e algo de vila, non? Claro, o que pasa é que a mí me asusta, por exemplo, cando chega, outro día estaba como un rapaz moderno, está, de Madrid, é unha persona destas de estudiada, estudios superiores, por partida doble e tal,
non sei que, vamos ao McDonald's. E digo, me cago na leche. Porque non... No que bueno, aquí acabamos, Xoan. ven o chaval e a xente nova con vicio a veces, non? Entón, digo, porque non iremos ao Deportivo que fan unhas hamburguesas o doble de grande e teño máis prego, máis grasa, todo, e sabe mellor. Pero, bueno, eso é o que non me gusta das cidades, eso, non? De eses sitios aos que vai a xente, non? Do outro sí. Pero, se che digo, sinceramente, eu prefiro a aldea. Aí é donde todavía perdura o espírito e a raza, porque nós somos unha raza un tanto particular, difícil de entender, pero os galegos somos raza, Eu penso que sí, eu penso que algo racial hai. Sí. Mira unha cousa, nestes momentos, despois destas tres preguntas, que xa estamos un pouquiño máis relaxados, máis distendidos e tal, agora lánzoche unha pregunta que é dun colaborador noso que se chama, que corre en redes polo tuiteiro, sonche cousas dun. Entón, lánzoche a ti escoita ben e despois me dis, en función a esa pregunta que vas a escoitar polos cascos, disme o que crees ti que é. Entón, vouche lanzar a pregunta. Recordades o inicio, é dicir, os primeiros recordos, os primeiros cheiros, as primeiras imaxes. Se vos concentrades, pechades os ollos, sodes quen de ir a ese sitio onde pasabades os mellores intres das vosas vidas. Onde era? A que eu lía? Que se escoitaba? Onde era, Xoan? Recordo, mira, hai dous. Eu son de Lourizán é un sitio de marisqueiro, non? Me acordo sendo moi neno, daquela os pais, as nais, traballaban de arreo, todo costaba moito máis que agora, non? Eran tiempos máis duros. Entonces, eu, moi pequeniño, me levaban no bote. E me acordo montañas, pero montañas, o sea, se descargaban, se medía o berberecho, a meixa en caixóns, se botaba no peirao, no recheo ali na praia, hasta que vían os camións das conserveras. Recordo esas imágenes, ese cheiro, esa salitre, e me recordo que a acabar esa faena había unha cantina ali ao lado, había que ir a tomar o viño, daquela non se tomaba el café co croissant, daquela se tomaba o viño, a cerveza, non sei que, e o bocadillo de patajullos. De patajullos? Sí, de agullas, agullas destas en aceite, pero viñan, e uns botes, unhas latas terribles, así como ollas enormes, e o olor de aquel aceite que hoxe imagino que debía de ser un aceite moi bo, non? Porque eu recordo cando compras unha lata recordo esas imágenes do mar, da salitre, do marisco e da cantina aquela despachando eses bocatas, non? Sí, bocatas, pero cousas non era un bocata, eran dous, ali eran moitos homes, moitas mulleres que chegaban á mesma hora, facían a faena e logo había que descansar, non? Mira que nos di aquí Madia Levo que di a xente de Lourizán ten moitas historias que contar. Pois hoxe Xoan vai nos contar unhas cantas. Oes, eras un neno arteiro? Eras un neno destos que daba que recontar? Ou eras como a min, que miña mãe sentábame nunha silla e decíame non te movas da silla e como moito ia arrastrando a silla cara aos sitios para estar máis preto? Eu creo que era un neno normal, tampouco, eu creo que non foi un grande problemático, non? Home, a rapazada sabía que facelas, non? E na xuventude había que facelas. E cando salías de festa daquela, non? A xente non se colocaba como agora. Eu acordo cando chegou o boom destas mierdas que toman os xóvenes, non? Pero ao mellor había que ir a pelear cos da Laxe ou cos da Seca, que era o barrio que había ao lado, e había o ritual de que despois da verbena había que ir a lambazadas. O día seguinte salías normal ou facías unha coalición, como din agora, para enfrentarse cos do outro barrio, non? Pero eso era unha cousa que xa formaba parte era a cultura que tiñamos naquele momento, non? Éramos igual, ao mellor igual cos de agora, solamente que a festa empezaba ás 3 da tarde, que ibas ao cine, logo a mocear, logo ao baile, e a 1 da mañán xa estaba todo cerrado. Xa logo estaba recollido, sí. Pero as horas de andar de golfo por aí,
ao mellor consumíase menos alcohol, menos tal, porque tamén había menos posibilidades, non? Penso que, foi un rapaz normal, con, non sei, polo menos no barrio normal. Despois me mandaron para o instituto, no instituto en Pontevedra, os que viñamos das aldeas, eso éramos bichería total. Andaban con as armadas, era unha cousa. Carne de bullying, no? O que lle chaman agora bullying, no? Pontevedra é unha cidade un tanto particular, é unha cidade difícil, non? É unha plaza, bueno, é unha plaza, deixa estar aí. Entón, fostes ao instituto, oye, por onde che ven a querencia pola fotografía? Porque se por algo es coñecido é por sacar unhas fotos tremendas. Non son tremendas, son sencillas. Eu deixei de facer foto, incluso cando me empeza, fai cursos, fai non sei que, iso é daquela para molar, oye, mira tal, faz incluso arte, non? Arte. E me gusta, pero iso non pone nas redes. Non, porque ti tes que facer as cousas do que ves. E eu, porque empecé a meter fotos nas redes? Moi sincero, mira, eu son un traballador de Sacha Terrón, a formación que teño é a formación de profesional, non? A mí enseñaron máis a apertar tornillos e a chegar cun barco de aquí a Terranova, que é o meu oficio, entonces eu, ao mellor iso podo calcular ben, expresar la brisa del mar e las gaivotas e isto, non. Entonces se eu supera escribir moi ben e describir moi ben os paisaxes, eu pondría unha foto, non? E relataría esa experiencia. Como non sei, pois a maneira é meter fotos. Claro, isto agora está moi popularizado, porque agora chegas con a bichería, un teléfono, ten a mellor cámara que tiña eu fai uns anos, é que vale moito menos. Eu me acordo que a primeira cámara que tuve era 2,3 megapíxeles. Manda carallo, É que valía, creo recordar aquela camarita que era unha Kodak, me valeu 90 algo mil pesetas, valía máis que un vídeo e unha televisión, cuidado. Máis que un salario daquela, Cuidado. máis dun salario. Entón, eso se popularizou. Eu, pois, como non sei de nada de escribir estas cousas, ao mellor contalo, podo contalo ben, porque conto como me diz o meu corazón, é como eu sinto. É como sinto eu, pois, pode sentir moitísimas persoas que se identifican comigo. Entón, escollo e poño fotos. E despois, pois, aparece inquietud e che dice, é porque a xente é tanta caña que non vale nada, dalle o botón, caca. É porque tanta caña en poñer solamente unha foto, non sei, de tal sitio. Home, dalle volta alrededor a esa aldea, mete unhas cantas fotos e lévanos de excursión. Eu ese é o que fago cando chego a un sitio e digo, unha aldea, mira, un lugar, un conxunto, unha fervenza. Eu o que fago é darlle unha volta completa a fervenza e tirar fotos. E, sobre todo, eu entendo de que, sobre todo, facer, intentar mostrar como tive esas cousas, non fotocopiar a nadie. Eu podía mañán dicir, oye, gústame o Fran da Lobeira, mira que ben fala, como comunica, claro, é ser unha fotocopia túa, non? Digo, é que aportaría eu. O mellor é cada un contar o que lle sale da alma, o que el sinte, non? Eso, e eu, eso é o que, non sei se son boas ou malas, son a base de capar, de matar aprende un a capar tamén. Eso está ben. Bon símil, sí. Oe, entón, dis que comezache con esa camariña, con esa Kodak e tal. Eu teño entendido, lin por aí nalgúnha entrevista que che fixeron na Voz ou para unha páxina do Morrazo, que nos 80 xa andabas por aí por Galiza adiante, cámara en man. Pode ser? Sí, andaba así, sí. A fotografía digital ven aparecendo neses anos, eran equipos, bueno, había fotografía digital, había xa equipos, pero eran unha cámara reflex das que xe vemos a calquera, era inalcanzable para unha persona, para un humano normal e corriente. Para un humano normal e comer que ten que todos os días que temos a desgracia de comer. Entón aparecen as cámaras compactas, a primeira que aparece, eu creo que foi a Kodak, eran unhas cámaras que funcionan. Eu teño as todavía e as gardo todas, é unha reliquia.
as gardo todas así. E empecé a isto. E empeza tamén a ver ferramentas, porque claro, algúns 80 xa choveu, Estábamos no paleolítico de todo, Non había Google, non había Google Maps para ir de un lado a outro. Non había ni GPS. Cantas veces, Xoan, cantas veces te perdiche daquela? Porque se ti tiveche que perder moitas. No, sí, pero pérdome máis agora. Porque Sí. agora sí, enviciéme a andar cos navegadores estes de los cojones. Claro. A cantidad de cousas que perdes cos navegadores. Perdes o preguntar, o ir á taberna, o ir non sei que, aquel veciño que lle dis, oye, viña, e logo tía que ves. No? Entonces, ao cabo de moitos anos, xa tes os contactos, e xa saben, volves a estar por aquí, que te trae? Viña a buscar isto, e sale chindis do outro lado do bar, ou da cafetería, ou do supermercado, no? E che di, a donde vas é unha merda. Iso non vale para nada. Tira para o outro lado que ali hai unha cousa moito mellor. E faxe caso, claro. E diste, pero se iba a ver unha fervenza de 10 metros de altura, que me parecía xa unha chea, e me encontro unha pincheira de 30 metros de altura, en vez de coller a dereita, coller a esquerda. Porque, claro, ti vas polo que che dice un tipo, non? Entonces, ou tes que intentar. Eu tiño sempre unha anécdota. Hai unha fervenza que chaman a fervenza da Ola. Está en Quiroga. Entonces, esta fervenza eu intentei chegar 3 veces a ela. As 3 veces me foi imposible. Claro, chegar dende Pontevedra, fíjate os kilómetros que é, baixar 1 kilómetro vertical, subir 1 kilómetro vertical, e si 3 veces. Hasta que un día, noutro pueblo ao lado, me encontro a un home charlando ali con as cabras, e dime, vine aí, non cheguei, e dime, foches aí, si. É que eu mirei nun libro e dime, tipo, espera un momento, foi ali a casa, trae o libro e dime, esta é a foto que miraches? E dime, si, levei eu a este home que é do Bierzo, da lá de León, e como fixeches, cando chegues ali, verás que hai un sitio e meteste ali a dereita, que hai como unhas xestas por debaixo, e dixe eu, hostia, mira aquí, eu nomais que iba, chegaba a fervenza, pero eu chegaba a parte de arriba, eu non encontraba máis, eu máis con a barranque. Pois costoume 3 veces chegar ali. E 200, máis de 250 kilómetros cada vez que intentaba. Claro. Hai que ser vicioso, Con todo o desgaste que iso supón, é dicir. E guida, gasolina, e todo, que unha vez colleu unha chuva, ti non te podes imaginar o que é 1 kilómetro costa arriba, por medio dun souto, todo así pedregoso, de pedra, de xisto así que resbala, 1 kilómetro vertical, cuidado, eso é moito kilómetro. Porque eu tiño subido na bici de ter que desmontar da bici de dicir isto non se sube xa nin con bici nin de ninguna maneira. Xa vai custar moito tirar da bici para arriba. Sí. Digo eu, venche a querencia por aí dos 80 e tal, que foi o que me contabas cando faláramos por teléfono, que me dixeche, joder, eu durante os 80 fixen un rexistro de... Nos 80 eu fixe unha aventura, eu propuxen un día, a parte do continental que temos de Galicia ten un mundo fora do continente, e me fixen todas non. Viaxei a todas as illas e illotes que hai en Galiza, exceptuando a Lobeira. Esa témola pendente. Pero este ano cae. Porque un vai vello e o tempo pasa, ademais, irei supón facer un faro que está en ruínas, agora está automatizado, pero ten ali a súa torre, o seu edificio, de cando vivían os técnicos dos faros deses sitios, e o entorno, esa queda pendiente, sí. E lóxicamente, cando vas, daquela tiñas que preguntar moito, non había información no Google. Bueno, no Google tamén hai cada carallada de medo, porque hasta eu poño cousas no Google, entendes? Entón, bueno, e descubres de anécdotas, de
por exemplo, un día me dicen que cando foi ao fondo o Somerby, eu vou a buscar en registro de naufragio, a mí o Somerby non me aparecía por ningún lado. E dalle. Pero, ai, carajo, me aparece que non era o Somerby, era, claro, Sumer VI. Pero os que vale. enviaron o barco naufragar. Chaval. O que enviaba o barco naufragar, o barco era o Somerby. Claro, o Somerby, pero era o Sumer Era, VI, claro. era verano sexto, non, verano sexto. Entón, me acordo destas anécdotas de dicir, me cago en la leche, eu toleando aí buscando de un lado a outro, onde estaría o Oye, que Somerby. digo eu, que este verán teremos que falar aí ao Xosé Iglesias que nos leve no bote que ten, e a ver si cadramos que estea tamén o como se chama? Joder, me cago na hostia, puta cabeza. O De Lira. o Miguel de Lira, coño, que temos prometido aí facer algo nas Illas Lobeira, entón que nos leven ata ali e facemos algo os tres ali, ou que? Ti sabes o que é un diretazo desde aí? Apúntome. Cuidado. Mira, neste medio debería de haber tamén o afán de coleccionar, verdad? Os galardóns, debería haber unha serie de galardóns por aquelas persoas que establecen comunicación, porque isto ao final é un medio de comunicación, nos estamos falando aquí, como se fora pola radio, por teléfono ou por telegráficamente. Entón debería de haber tamén iso de comunicar con persoas de lugares inéditos. É dicir, é moi fácil encontrar a un da Coruña, a un de Vigo ou a un de non sei que de calquera cidade do mundo, pero onde encoitas ti a alguén transmitindo nunha rede social dende a Lobeira? Eso debería de decir, se eu fun e teño un documento que acredite de que falei con alguén que estaba na Lobeira, eso debería me dar xa un galardón de... E xa a Lobeira Today retransmitindo dende as Illas Lobeira, cuidado aí. Retransmitindo desde sí mismo. Oi, que iso que falabas antes, no? Que dicías que tes galidependencia. Como xurde ese termo, a galidependencia de Xoán Arco da Vella? Esa é unha carallada miña que chame así, pois que cando un necesita de estar tranquilo, de buscar a serenidade, o mellor fármaco que hai é salir a calquer sitio. Eu digo sempre aquí aos meus colegas, aquí ao meu lado, ir á Serra do Suído, ir ao Monte Seixo, e poñerte ali e encherte de toda a enerxía que hai neses sitios e dos veciños. Mira, vou comentar unha anécdota porque ademais a mí me fixo moita ilusión. Fai uns días unha asociación cultural de un pueblo que eu fixen fotos del cando estaba deshabitado. Cabalar se chama o pueblo. Habitantes cero. Puxe na miña ficha técnica habitantes cero. Cabalar hoxe creo que ten 5 ou 6 habitantes. Cuidado, Cabalar na serra... Na Lama, ao pé da Serra do Suído. Outro día me dicían, agora constituímos unha asociación cultural de difusión do noso patrimonio, material e inmaterial, gustaríanos que ti foras o socio de honra desta asociación, non? Bueno, entonces, isto viña... Hostia, que chulada. Sí, isto viña a recoller, a descubrir, a pensar, a imaginarme como serían eses sitios, eso dache encheche de felicidade, a saber de que estuveche na mesma terra que Alfonso I da Amazonia. Oíches falar do tipo? Non sei se oíches falar do tipo. Non oín falar do tipo. Ilústrame. Tú sabes que durante 12 anos o rei dos jíbaros, os da Cerbatana, foi un galego da miudal en avión. Sí, eso sabía por un anuncio de Gadis, pero... No, foi verdade. E eu teño un traballo moi extenso, foi verdade. Un home se hoxe extrapoláramos a influencia dese personaxe, estaríamos falando quizá do español máis influyente na historia.
A él se tiñan que poñer en contacto estas grandes petroleras ou o goberno de Estados Unidos para poder entrar no que era Amazonia, porque ali o que entraba, entendes, era moi sencillo. Cerbatanazo e poñíanche a cabeza do tamaño de unha canica. E adiós, moi buenas. E adiós moi buenas. E este home durante 12 anos ata que morreu, esta é unha historia, isto merecía un día un Today, un Lobeira Today específico. Temos o que dicir a nosa historiadora da arte, a Melody, que nos faga aí un estudio aí do rei dos jíbaros. Hai bastante documentación, porque incluso para cubrir as noticias da importancia deste home, cando viaxaba a Iquitos, a prensa española mandaba de la Senra, o máis alto naquele momento do periodismo en España, era o que entrevistaba fíjate a influencia que hai mandar daquela un periodista a América. Sí. Ou que pensaba o goberno da República, como é, investigar, descubrir toda a Amazonia a través de él, fixos un barco e todo o goberno español para pero claro, caeu a República, caeu tamén o proxecto, caeu... Claro, sí, esas cousas pasan. O cos galegos acabaron os americanos daquela, o máis probable que éramos acabábamos coa Amazonia tamén, pero bueno. Pois, entonces, eso, estar neses sitios onde hai esta xente, ou esa porta do alén, esa porta que te leva máis alá, iso ten eso, que che carga de energía, como cando estás maliño e vas ao médico e che dá unha inyección e ti te pos a mil. Pa diante, veña. Pa diante. Eléctrico e pa diante. Oe, que é o máis recóndito, o máis así, que lembres agora, no? Que non fora esta que me contabas, no? Que pasache que fuche 3 veces aí a Quiroga a ver de atopala, pero que é o que máis che abraiou a topar de dicir, buah, sabes, de así dunha maneira burda de que che caeran os huevos ao chan. A mí é un sitio que me deixa un recordo, e eu digo sempre, cando vas a un sitio de Galicia en que sea un sacrificio, como esta fervenza, tal, que implica un sacrificio, o vir emballenado, ti sabes o que está a atravesar un forte, baixando todos os santos del cielo e del infierno, o sitio, e eu digo sempre, o sitio que, aunque ten unha belleza moi singular, o sitio que me dá moi mala vibración é a illa de San Simón. A illa de San Simón, esta está na ría. Sí, o que foi o campo de exterminio é un sitio que eu digo sempre, naquele sitio non foi, aunque che digo, hai un paseo dos buxes, e o entorno paisajístico de todo, non? E dices, isto non foi para disfrutar a xente. No, porque despois non foi un sanatorio. Foi Lazareto primeiramente. Foi campo de concentración, hasta tal punto que como non había sitio na isla, chegaron a fondear un pequeno transatlántico lá que chamaban o Iturmendi para que cupera máis presos. Manda carambas. E que, bueno, pois ali se practicaba incluso un catecismo un tanto especial. Ser republicano e ademais non eres creyente, pois había un cura que che bautizaba a punta de pistola. Cuidado. Entonces eu para min que esa energía quedou aí, é un sitio que me dá moi mala vibra. E as veces que fun, un día me sentei no Peirao. E normalmente cando vas a unha isla, cíes, sons, sisargas, non sei que, ves a xente moi eufórica que conta la gaviota asesina que me quería comer, non sei que, e yo la... E puse la empanada e bocata al lado e vino unha pardela psicópata e me llevou a empanada. Sí. Entonces ves este tipo de anécdotas, non? E eu me sentei e mirabas que a xente non era unha cousa miña, unha cousa do Arco da Vella que non salían contando estas anécdotas. A mellor salían en silencio. Máis apagada a cousa, non? Sí. E outro sitio que me impresionou moitísimo é a Insua. A Insua é unha isla que hai na desembocadura do río Miño.
entre Ujú. España e Portugal. Aí é unha isla amurallada, unha isla fortaleza, é portuguesa, non? E aquilo me pareceu, daquela non había barquito que te levara, como hoxe que hai un taxi marítimo destes que te leva, pagas, había, alá tuve que buscar na Armada me dixeron, va, fala con tal pescador que igual te leva, e tamén chegar a Insua e entrar, e claro, deixaronme na Insua, un arenal enorme cun castillo no medio. Ah, carallo. E a porta do castillo cerrada. E eu que carallo faja hasta que veña o mariñeiro. Pois, Claro. non máis que hai unha cousa, tomar o castillo a asalto e buscar canto tipo de desperdicios había tirar a marea, traída a marea e montar unha escala E artificial. fuche quen? Fomos quen? Un jallego, que non fai un jallego? Que quede ali como un pasmote 6-7 horas a que volver ao Así. pescador. Si, ou cousas desas, e destas aventuras hai unhas cuantas. Outra. A illa de Tambo, sabes, Tambo, que eres da Sí, Armada. estamos aí. Entonces, bueno, estuve varias veces con permiso de autoridade, claro. Mm. Pero outra vez dixo ao pescador, oye, déixame lindo onde estou farito, no tenlo, e Tambo e tenlo, aí xa te pequeno onde estou farito. Mm. E pasearme por toda a illa unhas 6-7 horas, casi saludar os mariñeiros que estaban ali ao pé do cuartelillo que había ali, e volver, non? E dices, tío, isto a máxima, non sei que, onde guardan las pólvoras para asesinar al mundo, un jallejiño por aí, por medio, dando a volta a todo o perímetro da illa, con un batallón de infantería montando guardia, e non localizou o individuo. Sí. Manda carambas. Oe, nestes momentos así da conversa, vale, cando a conversa vai fluindo e pasa xa da media hora, sempre fago o mesmo. Non sei se ti chegache a ver a peli de Regreso ao Futuro, Oh, vale, sí, sí, na sí, sí, que van sí. cun DeLorean. Voulle poñer as Sí. luces, espera, que ten luz. Aínda non gastou a pila. Entón, ti imagínate que chega aí a Lourizán, chega Doc no seu DeLorean, dache as chaves e diche, oye, Xoán, vai a onde queiras, a cando queiras e fala con quen queiras. A onde, a cando e con quen falaría Xoán Arco da Vella? Ui, aí cousa, ocurre porque é algo que tiño pendente eu estudiar e investigar. Diríalle, ese que foi casi papa galego, con Prestiliano, diríalle, oye, vamos ir hasta lá, hasta o siglo IV a falar con Prestiliano, que sei que era un encantador de masas. Quizáis fora un personaxe destes dos nosos que eu iría, que me gustaría falar con ele. É leyenda, aparte supoño que será leyenda, non? Home, eu penso que todas as lendas teñen algo de realidade e todas as realidades teñen algo de lenda, non che parece? Mira que taza chula teño, regalaron outro día, mira, xefe, Que pon aí? Xefe. Claro, cabo. esa non me regalaron a min. É iso que me chaman xefe, algunhas. Ese sería un personaxe que me gustaría. E ver, e tamén outras cousas, por exemplo, ver a última invasión turca a Cangas, da que surge a figura de María Soliña. Ali como os meus veciños deixaron a piel ali contra o turco e perderon. O turco deu moito que facer, E despois, non, o que dou que facer era que despois de sobrevivir ao turco, os supervivientes, os cabróns dos do país, lle deixaban a piel, se non pagabas os impuestos, aunque houbera fame, pois che colocaban o San Benito de que eras bruxa e acababas como María Soliña. Esa é a triste realidade, pero me gustaría ver como a sangre que tiña aquela xente para en batallas que xa eran perdidas, eran capaces de deixar a piel por defender a terra. Sacaban de onde non había para defender o seu, non? Hai que ter un valor de medo, hai que querer moito, Para ir cun azadón, verdad? Para ir cun azadón ou cunha forcada aí.
hai que querer batirse moito. con xente ben armada, eh? Bueno, Bueno, nós fomos listos. Tamén éramos pillos, cuidado, cuidado. Que mira o que lle demos os franceses con 4 pedras e un cañón de pau, se lle demos leches. os franceses Bueno, levaron por toda a península, me parece. eu estou me enrollando moito, ao mellor ti tes que acabar, eu aquí a No, contar no. engalladas. Mira unha cousa, vou aproveitar así que xa fixemos a pregunta do DeLorean, que é como que a que marca pues un punto de inflexión, no? Estábamos falando dese Xoán novo, dos anos 80, que visitou as illas e toda a pesca. Imoslle dar a benvida á comunidade lobeirista a unha nova persoa que nos está a seguir, que imoslle poñer este banner de aquí que me currei, que é Ernesto Espiña. Moitas grazas por ter dado a seguir nese corazonciño, no? A darlle a seguir a canle de Twitch, nova persoa seguidora de Twitch. Tamén instarvos a todos a que se vos mola isto, se vos molan as conversas da Lobeira, se vos molan o patiño en Twitch, calquera cousa que se fai na Lobeira, que compartades nas vosas redes, que faledes con amigos, tes que ver esta conversa ou tes que ver esta outra, porque é interesante. A veces saen cousas moi interesantes, eu penso que case sempre saen cousas moi interesantes nas conversas. Lembrar que a día de hoxe somos 581 almas nesta canle de Twitch, pasamos das 1000 no Facebook, pasamos das 1340 xa en YouTube, e que temos 7 suscripcións. Temos 7 persoas que apostan por nós e que nos deron os cartiños do Prime, aí, deronnolos a nós, para que xestionemos aí a cousa. Entón, moi agradecidos na Lobeira Today por esa confianza depositada. Non vai parar o contido, o mesmo que non para o contido na canle de Xoán, porque agora imos ver unhas cousas aquí que lle vou ensinar a Xoán, porque me parece de rigor ensinarlo. Entón, imoslle ensinar aquí unhas cousiñas que hai aquí, a ver, ventana, toda a pantalla, ventana, esta de aquí. Entón, vouche ensinar as estatísticas da túa canle de YouTube, vale? As que eu teño, que son que tes un total de vídeos de 1165 vídeos, que xa cuidado aí, por eso che dicía eu, cuidado, isto non ten calquera, un total de visualizacións de 279.179 e un total de suscripcións de 870 persoas suscritas no YouTube. Cuidado, O teu último vídeo é o de Nadal. Bo Nadal, felices festas, amigos. Desde o Obradoiro, sí, señor. Pois 1165 vídeos, Xoán. A min, ti decías, bueno, modesto, tal. Cuidado, Mira, eu cando vin outro día que eu escoitei, eu non sabía ni que había rankings, ni as vídeos que tiñan, mira, te lo juro, eu non sabía cuánto, porque eu vivo, eu centrome en meter as miñas fotos nunha pequena fichiña no meu blog, verdad? E uso as redes sociales un pouco para divulgar, verdad? Divulgar oye, que tal, como estamos, oye, mira este sitio. E ao mesmo tempo, a medida que vou preparando ese traballo, vou compartindo. Cando meto unha galería de 40 fotos dos muiños de Ardeleiro, non é que eu que este loco, ou da Citaña, e agora acabas de poñer aí. Entón, non é que eu este loco, poño aí, e comparto esa foto, despois daí a saco, e vou un pouco facendo e amosando, non? Que é a maneira que sei de divulgar, de entender, e abaixo poñolle o vídeo que suben a YouTube porque non dejar de ver o vídeo, non? Entón, claro, daquela cando hoxe os blogs teñen unhas capacidades enormes, pero isto ven xa incluso nun servidor que había americano que chamaba Multiply, que como permitía maior calidade eu tiña ali alojadas as miñas cousas, non? Entón, depois se pasou a isto xa cambiou non sei cantas veces. Tu veche Flickr tamén, non? Si, teño, pero non me dá tempo a usar todo, non me dá tempo. E tamén teño Instagram, e tamén teño mismo, coloco, porque, ademais, porque agora teño máis tempo, agora son xubilado, non? Entón, agora teño que devolverlle á sociedade o que me paga. Entón, como xa non teño ningún, como me paga, teño que facer algo polo país, e digo, coño,
Bueno, e aí tes o vídeo, mira. Entón eu fixen ese vídeo. Normalmente o vídeo hasta teño unha cámara buena, con micrófono deste direccional para sacar ruidos, outro, con filtros e tal, pero eu teño vídeo de cando vou normalmente cun colega, unha colega, viaxo moito cunha colega tamén xubilada, entón digo, oye, toma luz, o teléfono, porque claro, era así, como lle explicas a un ou a un que está ali nun penedo, a cámara tens que quedar aquí, avanzas aquí, nada, o mellor é o teléfono. Dixo yo, a ti ponme de medio corpo para arriba, que sempre se me vexa a tal, un pouquinho por onde vai a ti sígueme tal. E coloco ese vídeo coas impresións do que eu vexo, do que eu chego como aí o Castro, a Citaña de San Fix, que barbaridade, que grande. Aquilo debe ter non sei cantos kilómetros de perímetro, non? E dices ti, mi má, xa os gallegos daquela éramos importantes, que éramos capaces de coller esta montaña, e a que viñeran os romanos aquí, que eles vendrían con artillería, con legións e con peitos de lata, pero iban cagar patatillas para chegar aquí a... intento facer eso, contar as impresións, valor científico, non sei, penso que ningún, non? Pero, bueno, tamén hai que facer rir a xente algo, non? Que xa bastante... E despois sitúala, ¿no? Que é tamén importante. Sí, Dices, todas estas cousas van claro, situando. para que a xente chegue. E sei que chega. E sei que a xente, cando lle ofrecen cousas para ir, e te chaman. Pero a mí a veces, home, anécdotas. Oye, fomos buscar esta pedra e non estamos perdidos. E cantos sodes? Sodes 6. Aí na madre, que vai dentro dunha hora de noite, me cago na madre que os parió, pero que cojones facedes aí? E agora como facemos? Pero ti miras algo. A ver, dame orientación, por onde andas? Tiro eu para lá. Xa teño ido a sacar algún dun apuro, ou algúns. Claro, cando é a media hora da casa. Alá atrás apareceron uns petrolíferos. Se te chaman de Quiroga, xa o pensas, un pouquiño xa máis de... Teño ido para axudar a xente, a sitios nixos, pero ese hai que irse vai. Home, claro. A cantidad de veces que che dicen, oye, queríamos ir a tal sitio, quería decir, que aí é complicado, non hai camiños ni nada, bueno, mira, tal día, tal hora, eu aparezco aí. E quedar con a xente que non coñeces de nada, ou que un día te encontres a Guardia Civil, e que che diga, usted fixo fotos do río, mira, te vais xa con a cámara de fotos, fixe, mima, que cantidad de merda traía ya, pero queríamos fotos. E agora non hai merda dunha presa que abriron, basura. E que me mandes ti a película de fotos, porque a Guardia Civil, pois non, claro, chegou, cando chegou xa non había, non? Desto sempre hai que botar a mano, que senón... É que, a ver, a labor, víamos antes aquí o que nos comentabas desa asociación cultural de Cabalar, Sí, te nombraron socio de honra da Asociación Sociocultural O Xardín da Oca. O Xardín da Oca. O Xardín da Oca, que mercé alegría esta muller non é deste mundo. Esta muller neste mundo. Esta é unha muller catalana que fala un galego, que conoce o noso país, a nosa cultura. Dende logo, esta muller tiña que ter un cargo institucional. Tiña que fazer embaixadora do noso. E creo que amortizaba o seu salario. Cuidado. Ela quixo que non o difícil que facer cousas, Fran. Mais nunha aldea apartada, verdad? E que diga, vou facer un pequeno roteiro, unha pequena xuntanza falando de poesía, de arte, non sei que. E que teña unha resposta de xente, que se xunten 20 personas, e que chegar a Cabalar, cuidado, chegar a Cabalar. E que vai ali a xente a participar nunha tertulia do outro. Isto é...
Oe, falábamos ao principio, porque eu buscando un pouco de documentación, tampouco foi unha cousa que puidera documentar moito, xa cho expliquei, explico yo aquí á xente, por mor de traballo, de outras cousas, da asociación a Godega, que estamos aí iniciando os pasos dunha asociación de creadoras e creadores digitais, pois, claro, houve moitas cousas nun só día, hoxe, non? Pero descubrín que, claro, que Xoán Arco da Vella é como se dixéramos o nome artístico. Non é un nome artístico, non. Ahora a xente vaime entender os veteranos desto. Ahora ti vas, compras o teléfono outro e vou crear mi cuenta de Antonio González Fernández e de non sei que. A xente pon nombre e apellidos, verdad? No Facebook, no Twitter, no outro, e ademais é como debería de ser. Sí. Pero fai 20 anos atrás, quen puñía o nombre nunha red social que aquilo era como unha cousa infernal que che iban sacar as tripas? Éramos uns analfabetos. Bueno, ainda hoxe, pero Eu lembro que o meu primeiro nome nun enderezo de correo electrónico, que foi a primeira vez que eu puxen nome nalgún trebello electrónico, foi Fran el de Marisé. Marisé era a miña mai e eu era Fran o de Marisé, é dicir, eu corría por Fran el de Marisé. Eu tuve hasta un correo daquela, dos de terra, que era non esquenzas co can morde. Tuve xunto. Era un infierno. A ver quen che hackeaba unha contrasella como esa. Te fendi te labro con unha man e con la outra. Joder, cuidado, Entonces, daquela se ponía o nombre, eu puxen Xoán era o meu nombre, Juan, e Arco da Vella, pois, un pouco, non polo que aparece no cielo, senón por a leyenda da Vella. Esta é unha leyenda moi galega, perdida hoxe, verdad? Pero era unha diosa mal vista, unha diosa que non era querida. Entonces eu puxen daquelo porque me pareceu un nombre bonito e dixen, é porque agora vou cambiar. O curioso non é iso. O curioso é que despois de tantos anos xa nadie me chama polo meu nome. Non. Ninguén chama a Eladio. No, nadie. Porque Eladio tampouco era un tipo moi querido. Eladio era un cabrón que un día pensou que o mundo todos éramos iguales e hasta eu que sei. Entón era un tipo que colleu o vicio de dicir o que sentía unha temporada que lle metía un micrófono diante. Mira, son a muller, un home normal, dos da pé, lle poñen o micrófono diante e lle preguntan sobre o IPC. Entendes? Entonces, eso del 2% que subiu o IPC, a ver como demuestran que a barra de pan subiu máis de 15 céntimos. Entonces non subiu un 8% el IPC, subiu un 15%. Entonces tuve a mala pata de que durante unha temporada me preguntaban este tipo de cousas. Mira que levei, E ti tiñas a manía de contestar, non? O que sinto. Deixabaste enlear. No, o que sinto, como agora nunca teño un guión, digo, o que digo é porque o que digo, estou mentindo, non, ao mellor podía novelealo moito, darlle moitas voltas por si, pero mentir non, porque a mentira non conduce a ningún lado, non. Mira, neste punto iache dicir, dixen xa antes que che ia contar a historia do meu veciño. Eu tiña un veciño na casa de meus pais, había un veciño da casa do lado, todo o mundo o coñecía como Hortensio. Hortensio para arriba, Hortensio para baixo. E un día chegaron preguntando por Miguel Bañal. Miguel Bañal para arriba, Miguel Bañal para baixo. Miguel Bañal, pois aquí ninguén sabía quen era Miguel Bañal. E buscaron, claro, había o camiño onde vivía eu, era o camiño de Valvís. Había Valvís de abaixo e Valvís de arriba. Pois alá foi a carteiro, a carteiro buscar Valvís de arriba, nada, non había ningún Miguel Bañal, volveu para baixo, seguía sin haber ningún Miguel Bañal. Cando ven crúzase con Hortensio e dille, mire, perdone, saberá vostede onde vive Miguel Bañal? E dixo, Miguel Bañal son eu. E deulle a risa. Resulta
que Miguel lle puxeron os pais de nome, pero o seu padriño, que viña das Américas, viña de Venezuela, emperrouse en que o neno se tiña que chamar Hortensio. E os pais Hortensio non lles gustaba. E non lle puxeron nin Miguel Hortensio nin hostias, puxeronlle Miguel. Pero o padriño fixo tanta forza por chamarlle Hortensio que chegou Hortensio a que morreu. Morreu e enterraron como Hortensio. Pero el ser era Miguel Bañal. O sea que mira pa aí. Mira pa aí o dos nomes como vai. No, é os alcumes. Aquí, por exemplo, na zona onde eu vivo, o alcume acompáñate toda a vida. E incluso, e a veces pode ser sorprendente, pero fijarse, que é fácil, cualquier edición digital dos periódicos, mirar as esquelas, cando morre. Fulanito de tal, e o alcume. Sí. Fulanito de tal, non é o alcume da casa de non sei que, senón que é o alcume que tuvo, que vai acompañado toda a vida. Isto, sobre todo no Morrazo, é que cando miras unha esquela no diario de Pontevedra, por exemplo, e miras co alcume e dices, este de Marimbo, eu, Cangas, de Pontevedra non suelen poner el alcume. No, porque son máis da cidade, joder. Non teñen alcume, pero nas aldeas sí. E cando a xente vai comprar a lavadora, me la lleva a tal sitio e preguntas por é o alcume, porque senón igual non che chega, porque pos Antonio Pereira. É fácil encontrar dos Antonios Pereiras no mismo pueblo. E igual ando da lavadora todo un día dun lado para outro, buscando... E o pobre do repartidor loco, xa. Todo iso mellor é métese o alcume, iso é... Cal é o alcume da túa familia? Carrachos. Os Carrachos. Os Carrachos. Entendo que grandes non sodes. Bueno, hai de todo, Ahora xa esta generación dos modernos, sí, cara, 1,80 m, mira, alcume. Jolín, son grandes xa. Ese polo Colacao, daquela non existía o Colacao, nin os petit suís. Eu, a familia de miña avoa, que é da que lembro o alcume, eran os da figa, os fillos da figa. A miña avó era a filla da figa, entón eu era o neto da figa, da figa. Ademais, ti non eres nunca o titular do alcume. No, eu son heredeiro. Eu son Xoán, o fillo de Esperanza Carrache. E cando eu serei titular dese alcume, cando morra, co meu fillo será, se un día voltan alá de Madrid, se non voltan contaminados, castellanizados, porque contaminar. Esas cousas pasan. Pero será o fillo de Xoán o Carracho. Eu tendrei o título cando morra. En vida non eres propietario do título. Jolín, pois sí. Pois eu, a verdade é que teño unha pena grande porque un dos apelidos de miña mai, é moi curioso, ti estarías nalgún sitio seguramente que se acabara así, que é Ulfe. O apelido de miña nai, o segundo, é Ulfe. E hai moitos sitios pola Mariña, pola zona de San Sadurniño, no noroeste, noroeste galego, hai moitos sitios que se chaman Vegadulfe, Randulfe, Trasdulfe. Randulfe, si, encontrei-no aí, teño encontrado xente con ese apelido, sí. Sí, pois miña mai é un dos 7, coio que quedan 6 ou 7 en Galicia que levan ese apelido, o Ulfe, no mapa de apelidos este que fixera hai anos a USC, pois é un dos 7 Ulfes que quedan na Galiza. E dame moita pena que se perda eso, no? E que se tiren de outros alcumes cando... Pero non é solamente eso, se perde a toponimia, se perden os nomes, esas determinadas expresións. Canta riqueza traen as toponimias, verdade? Canta información trae a toponimia. Información bestial, é bestial. Cando che dices, eu moitas veces, claro, eu non son estudiando, non sei, pero como che dicía antes, a base de andar, vas aprendendo algo, non? Entonces, sabes automáticamente que te vas a encontrar incluso algúns elementos etnográficos determinados polo nome que sea. O que sea Porto, o que sea Casal, o que sea Torres, o que sea... Hai un lugar moi pintoresco na zona onde está a Lobeira, non? A Lobeira está na parroquia de Santa Mariña do Monte, en San Sadurniño, está no noroeste de San Sadurniño, está lindando con Narón e con Valdoviño.
E é curioso, porque hai un lugar aí que lle chaman as Carvelas, vale? E se eu che digo as Carvelas, que entendes? Pois había caravelas aí, había cráneos, ¿no? Había un enterramento megalítico aí. Resulta pois que ese lugar das Carvelas é como un montículo, e ti míralo e ves todo o campo que vai así, tipo Windows, ¿no? Tipo salvapantallas de Windows, e de repente fai un bluff aí e sigue, ¿no? E ese alto é o pico das Carvelas, Onde estaba unha mámoa, por donde exemplo. está unha mámoa ou donde hai un enterramento aí. Non se sabe, o mellor é tipo fosa común, non sei, non está escavado tampouco, ¿no? Pero é unha pena, porque todo iso pérdese. E, por exemplo, chega un momento en que eu xa non entendo porque a unha vaguada lle chaman Porto do Cabo, por exemplo, ¿no? Sí. Que diste, por Porto, qué? Porto, espera. O mellor métome aí destos aí entendidos. Pero esta tío, Porto, sitio onde se pasa un río. Hai un río. Sí, Ese hai un regato aí, Porto, pode haber un Porto, o regato. sitio por onde se pasaba o río. Claro, pois Eso é Porto do Porto. Cabo será onde acaba ese porto, mellor. O sitio onde pasaba o río. Porto. Porto é... Ollo, que eu non son destes, estaba metendo en cabeza 11 varas, pero preguntei, Nada, por hombre. que lle chaman Porto se aquí o mar queda 100 kilómetros? Non cheira ni agua do mar. E di, porque Bueno, Porto é isto, o lugar polo que se salvaba. claro, pero hai portos de montaña tamén, é dicir, Claro, ti tes claro. eses portos de montaña que son Por, tamén esa vaguada entre dous montes que é por onde se pasaba. por onde se pasaba. Por eso, Porto, lugar de paso. Paso que hai, sí. Sí, sí, Pero, pero digo, pero non se está conservando eso, non se está conservando o patrimonio, non se está mira, conservando... dinos Amparo Calvo, dinos, sí, ten razón Xoán, ves, dache a razón o Ah, de no, Porto do Cabo, hombre, porque ela é de Santa Mariña tamén. entonces non se está conservando. E sobre todo, porque a veces a mellor pregunta é isto xa entrar en camisas 11 varas. Pero tamén non ten que Claro, mirar. aquí na Lobeira podemos entrar en camisas É dicir, das varas que queiramos, nós a veces amamos o país. E a veces somos bastante maltratadores da nosa terra. Eu creo que temos unha terra moi xenerosa. E por ser tan xenerosa, permitímonos o lujo de andar a patadas con ela moitas veces. Sí, e maltratala. E mentres non estamos facendo nada por conservar o noso. E eu sempre fago a seguinte reflexión. Todo aquelas xentes que se olvidan da súa tradición, das súas culturas, das súas cousas, dos seus alcumes, do outro, do que nos fai ser diferentes, e perdemos eso, estamos condenados a ser, e perdóneme a expresión, pero hai que falar en román para aí nas cousas claras, a ser mierda, a ser nada. Temos que preservar o noso. E a veces está ben soñar con cousas que veñen de outros mundos, verdad? Pero tamén as hamburguesas se poden facer con ternera do país, verdad? Hostia, si se pode. Entonces temos nós que preservar moitísimo o noso, senón non somos nada. Pero, dicía antes, nós queremos o país, a veces non. A veces non. E che dá moita pena. A mí me dá moita pena que para facer algo que desei, recomiendo, visito, un apartado que teño no blog, que vou a museos ou outro, e que vas traballar durante uns días como un cabrón editando fotos, publicando outro, a mí me fan pagar. Porque non eres nadie. Non eres nin comunicador, non eres nadie. Entonces, lóxicamente, xa non se divulga, os medios convencionais non tratan, e, aínda por encima, tes que pagar por difundir, paréceme, eu digo sempre, un ser, cando me digo, ti que eres un asno de oro, son gilipollas, vou a un museo pago, non me dan ni as gracias, e aínda por encima, se pides información, che venden o catálogo que non che dan o catálogo. Nin sequera cho dan. Nin cho dan. Ou Sí, cando che... sí, entonces eu creo que
A veces hai que querer, senón non o faz, non? Sabes que pasa? Que eu penso que tamén nestas cousas hai moito... a ver, eu entendo por que o fas ti, que o mero, a mera Porque disfruto, divulgación, o sea, porque disfrutas e porque che gusta divulgalo. Xa está, é así. E moitos como a ti, pois aprendimos que esa divulgación altruísta é o que nos vai quedar, non? É o que vai quedar. A xente que adquire un coñecemento e o transmite, eso é o que queda. Se eu adquiro un coñecemento e o gardo para min para sempre, ao final iso non pasa ás é que, xeracións é, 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 vindeiras é e que pérdese. perdón, a túa generación e a miña, o difundir o divulgar as cousas era a conversación. Nós falábamos moito, non había outra cousa que facer. Entonces, como non había televisión máis que 3 horas ou 4 días, falabas, que senón xa parveabas de todo. Entonces, nós falábamos. Hoxe, o medio de comunicación, esa taberna, ese bareto, ese muro do lado da iglesia, perdeuse, e temos outro. Nós temos unha ferramenta moi poderosa, que é isto que estamos facendo Sí. que eu, charlar. Entonces, tamén tiñamos que divulgar a través das ferramentas de hoxe, non? Sí, adaptar quizáis a linguaxe e facelo coa linguaxe de hoxe, sí. Sí, Pero entonces, digo que tamén debe de haber, no, nese aspecto, eu entendo que o escepticismo depende que estamentos, depende que museos, depende que porque eu tamén sufro diso, no? Eu tamén sufro de que lle falo a depende que empresas ou depende que cousas para dicir, oe, gustaríame dar a ver o que facedes, gustaríame dar a ver os produtos que sacades, tal. E moitas veces son reticentes, sabes? Porque pensan que somos un máis a tentar aproveitarse diso, no? é que hai iso. É que hai iso, hai iso. Hai moito jeta Sí. que se aproveita de ter un medio. Porque nesto, cando un ten un espazo, como o teu, de debate, de opinión, do outro, debería haber un órgano que tutelara de que as cousas se fagan ben. É dicir, eu podo me equivocar, verdad? E ti, como se pode equivocar? Sí, por Isto é un medio de suposto. comunicación nacional. Pero Por unha cousa é equivocarse, outra cousa é obrar de mala fe. Entonces, a equivocación pasa, e ti podes de cada 10 equivocarte unha vez, pasa, pero hai xente que Sí, se decía equivoca. Entonces, decir, quen está detrás deste blog, deste canal, deste outro, que está xogando con elementos que nos afectan a nosa cultura, a nosa historia. Sí, pasou un pouco, Xoan, se me permites o apunte, no? Estes días con esta influencer, esta influinte, a min gustame chamarlles influintes, non influencer, no? Esta influinte de Vigo que decía que ela non falaba galego porque o galego falábase máis no monte, en Vigo apenas se falaba galego, etcétera, etcétera, no? Que saltaron aí todos os influintes galegos, falaran ou non, a decirlle non tes nin idea, o galego falas en todos lados, que eu non o fale non quere dicir que non se fale, sabes? É dicir, pero a pobre da muller, pois o mellor non tiña máis cultura que esa, no? Pero o mellor había mala fe tamén, sabes? E dá rabia, no? Cando alguén por mala fe utiliza un poder tal que a tipa tiña 800.000 e pico seguidores en TikTok e de repente estáche dicindo que o galego na cidade non se fala, claro, con que se queda toda a xente que escoite iso que non coñeza, non? Pois quedase con iso. E é máis fácil que escoiten a esta con 800.000 que me escoiten a min con 1.000. Claro. Pero cando ti vas consumir algo, verdad? Imagínate, ti se vas comprar un chuletón, ti vas a escoller moi ben o chuletón, e vas a un sitio que te poden engañar, verdad? Pero ti vas a ter un sitio de referencia, porque che dixo o teu veciño, tua nai, teu pai, ou aquel que che recomendou en tal sitio, o chuletón é moi bueno. Entón, ti te vas... Cando tiras un medio de comunicación, é que vai quedar guardado aí. O que eu fago, moitas veces digo, eu teño que coidar moito o que fago, e non facer unha cabronada, porque iso vai quedar aí máis tempo que eu no internet. Sí. Entonces temos que ser moi rigurosos. Incluso debería de haber un órgano rector que velara de que ti, o blogger, verdad, o
blogger, o creador de contido, como lles chamamos agora, ou lles chamades vos, é unha persona cunha trayectoria demostrable, non? Pero isto non, entonces en internet escribo Arco da Vella, que no Arco da Vella, un tipo, patrón de gran altura, é o único que sei, podo chegar de aquí a Terra Nova, hasta sin navegación, por satélite, que naquela non había, cuidado, chegabas ao sitio mallado, que eso sí que tiña, entonces, Os pescadores de verdade, que digo eu, os mariñeiros de verdade. non había. Porque eu fun mariñeiro, pero fun mariñeiro de guerra, entón... Pero bueno, na Armada se abría o mellor navegación satélite, pero non había, no civil non había que calcular tantas horas, tanta velocidade, tanto abatimiento, estou en tal sitio. Claro, non, había que calcular o abatimiento, por suposto, se non aparecías en México. Ou en Tierra de Fuego, dabas a volta ao mundo sin querer. Sí. Oe, fíxome moita gracia, gustoume o símil, no? O de o ciclo da vida que dicías na entrevista esta, no? Que falabas de que antano, no? Antigamente, que plantaban os alcoholitos para pagar a primeira comunión, pagaban os castiñeiros para pagar a boda, no? E os carballos para pagar o enterro. Isto, mira, a veces, eu digo, a veces, cando falas coa xente das aldeas, a xente que quedou máis arraigada a terra, a tradición, son verdadeiras enciclopedias do que se chaman sostenibilidade, por exemplo. Non? A sostenibilidade do planeta. Entendes? Sí. Oímos falar en todos os telediarios. Non? Sí, quizáis algúns deses sostibles foiselles a má ahora co tema das comunións, Entonces ahora, fíjate ti o pensamento que tiña. Como eu... por que non había monocultivos fallanos e ahora hai? Porque o ciclo era isto. Eu vou coller, e se teño que encher leiras de silvicultura, a vou facer de que teña un rendimiento, verdad? Claro, ti non lle pode dicir, non plantes eucaliptos e digo, tipo, eu como espero 50 anos a que nazcan os castaños, ou 40, ou 30. Os eucaliptos en 10 anos eu lle meto a motosierra e teño para comer. Entón, pero eles foron capaces de equilibrar e tiñan este exemplo, verdad, moi práctico, ¿no? de saber, ou cando facía unha tala, como talar ao lado do río. Hoxe se vas a un sitio, ten que vir unha gente especializado para que che marque os árboles. Ainda así, cando veña a primeira enchente do río, vai levar un cacho porque van cortar, verdad? Igual os vidueiros que están facendo de freno, de muro, e a xente tiña un conocimento moito máis, porque é moito máis respeto á natureza co que tiña, porque dependían de él, carajo. Se ti maltratabas o que che daba de comer, estabas aviado. Entón, tiñas que ter os ciclos, había que mantelos de unha maneira moi sagrada. E hasta incluso, conto-te unha anécdota. Fai anos, ao mellor me estou estendendo, ao mellor... Nada, ti tranquilo. Isto esténdese o que se tiña que estender. Chego a unha aldea do Caurel, alá me encontro que estaban facendo pan nun forno comunitario. Me paro... Sí, antigamente eran así os fornos. Sí. Ali estou charlando, e unha das señoras me dice, mira, vouche enseñar. E me levou onde tiñan, dunha especie de fallo arriba da cociña, donde tiñan a matanza. Ali tiñan de todo. Chourizos, botelos, aquilo era un... Como tiña que lir iso, man. Que foto aquilo, cuidado. Entonces, él me dice, vouche regalar, e me regalou unha bolsa de castañas, a muller, de castañas escarapeladas, inmunda, me regalou uns chourizos e me dixo, leva estes, que estes están buenísimos. E dixo, estes chourizos, alá me dixo que os facían de calacú, con pimentón, que eu que lle botaban algo de arroz tamén, e que estes para as persoas non sei que, non fan daño, non sei que. E isto se estaba facendo, eu xa meu pai, miña nai, meus abuelos facían. Os chourizos estaban buenos, era unha especie como salchichón. E de ali a
fai un tiempo me encontro el gran descubrimiento de la gastronomía Sí. galega, investigadores... O calabizo. La madre. Dixo, pero como os titulares de todos os periódicos, hasta na primeira cadena salía para os veganos, para o outro, para os enfermos del colesterol, de triglicéridos e todo. E digo, joder, que hoxe este xo debeu de inventar os romanos, fai 2000 anos estábase comendo este tipo de chourizo, de embutido. No No embutido vegetal. Sí, ben, pues isto pasa de que isto é un exemplo da sostenibilidade da Eu faláballe, mira, cando comecei hai anos, hai moitos anos, poderá haber 6, 7 anos, estaba eu destinado en Holanda, buscando cousas máis saudables, no? Pois, comida máis sana, no? Por dicirlo así, pois atopei unha cousa, lendo etiquetas, no? Pois atopei que todos os embutidos, todos os preparados de carne levaban fariñas, vale? Levaban engadidas ou fariñas ou azúcares ou cousas así. Entón, cheguei á casa a Lobeira e pregunteille á vella do lado. Dixenlle, oe, como se facían as salazóns? Antigamente, como se salgaba a carne, no? Dicíame, pois metíase unha lúa enteira, metíase a carne no baño con sal gordo, entón limpábase ben, desagrábase ben a peza, metíase nun baño con sal durante unha lúa, durante 28 días, os 28 días sacábase, lavábase ben e curábase ou ben con fume, que normalmente na zona onde vivo eu, na Lobeira, 300 metros de altura, 350, curábase con fume, no? Afumábase no que é a lareira, no? Ou na chimenea. E nas zonas máis altas, pois como o Xistral e todo por aí, secábase. É dicir, facíanse en sequeiros, no? Sí. E tal. E digo, en que parte do proceso se engadía azucre á carne? E dime, non se lle botaba azucre. Claro, esa foi a primeira. Entón voume a unha ecotenda que hai en Ferrol que vendía carne que non levaba azúcares, nin fariñas, nin nada, no? Concretamente, leva un rapaz que se chama Xoan, que toca o teu, e que se chama Ecotenda 78. Ben, vou pa ali e atopo unha marca, unha carnicería da zona do Courel, vale, unha carnicería do Courel, e viña o enderezo e o teléfono para chamar á carnicería esta. E eu chamei, mira, facedes envíos, en plan, sabes, porque eu non quería tampouco esgotarlle ali todo o género que tiña a Ecotenda, que tiña ali 4 pedaciños de carne. Eu decía, coño, é que se dende Países Baixos podo facer unha petición de, en plan, mándame un palé de lacón, sabes, pois guai. E chamei e tal. E dixenlle, mira, por que vos non usades isto e outras marcas si usan? E dixo, claro, porque as marcas que lle botan azúcares ou fariñas ou tal, é para garantizar que o 100% da produción sae. E eles tiñan un marxe de perda do 20%. O 20% da carne que curaban, perdíana. Sen botarlle nada. Pero claro, era moito máis sana. Porque ao final non estás comendo fariña nin azúcar, estás comendo carne e sal. E mira pa aí a cousa. E iso é, claro, eso estáse a perder, porque ti vas hoxe tal e malto destrina e destroza e non sei que e non sei canto, ten de todo. Todo o que busques ten diso. Xa non se fai como antes. E o problema desto é que ni siquiera se está creando un banco de información destas cousas, non? Lóxicamente, as tendencias son as tendencias e tomamos Coca-Cola porque a Coca-Cola sale en todos os lados e a publicidade nos sale, bueno, pues vale, pero aínda así nós deberíamos ter unha educación, verdad? En valores, en país, en cultura, en tradicións, e iso non se está facendo. A mí me dá moitísima pena, porque xa che digo, todo aquel que perde o seu, estamos condenados ao olvido. Ao fracaso. O esquecemento, eu penso. Al atrás, e incluso algún hasta puxo cara de
é raro, non? Porque a veces cando un dice as cousas como xinte, pois lle poñen así. Entón estaba ali nunha tertulia, non? Que se o galego, isto que dicías ti, si se fala, non se fala, non sei que, porque perdemos mierda ao paso que vamos, está perdido. Porque é moi sencillo. Se ti chegas a calquer sitio populoso, un sitio populoso, non che falo dunha aldea de 50, 60, 20 habitantes, e te pos nunha calle a ver, e ves unha aldea, un pueblo de 3.000, 4.000 habitantes, e ves co máis novo que pasa por diante túa, ten 60 e pico anos, en 20 anos, perdemos esa coisa. E o problema non é perdelo, é que o que perdemos, lógicamente, a aldea cerrouse a última casa, veio unha empresa americana, reconstruiu todo, hasta meteu fibra de vidrio por debaixo das laxes e dos petrolíferos, e estamos informatizados incluso. Pero, cando se cerra a última casa, a tradición, a cultura, a festa, de ese lugar marchouse con esa persona. Mira, decía María Levo, que andaba por aquí, se está, ainda pode saudar, e corroborar que o que digo é certo, no? Dicíame que, dicía un escritor francés, que me lembro o nome, porque agora mesmo non me acordo, non lembro ese nome, pero decía que había dous tipos de persoas, hai moitos máis, no? Pero basicamente había dous tipos de persoas á hora de aprender, no? Había os paseurs e os guardiáns do tempo, no? Os paseurs eran aqueles que recibían un coñecemento e o pasaban aos demás. E quedaba, ese coñecemento quedaba para o resto da xente para que o aproveitara, no? Que é o que lle digo eu moitas veces a toda a xente maior coa que falo, no? Que eu considero que a xente moito maior que a min, moito maior que a ti e moito maior que a min, son historia viva. É dicir, son xente que se conta realmente todo o que teñen na cabeza, quedaría unha historia moito máis rica. Ficaríamos en moitos casos máis abraiados do que realmente deberíamos estar, senón moito máis abraiados de todo o que hai en Galiza, no? De todo o que hai aquí. E despois estaban os guardiáns do tempo, que son aqueles que tiran a manta por riba cando van a facer algo, para que ninguén lles copie, para ser eles os únicos que saben, para ser eles os únicos que teñen. E ao final, eses guardiáns do tempo o que fan é envenenar, porque cortan esa liña de aprendizaxe natural e deles pa diante ninguén sabe, sabes? E eu vexo moito, eu no meu estamento onde eu estou, vexo moito eses dous tipos de persoas, no? A persoa que transmite todo o que sabe, co cal esa persoa, nalgúns casos incluso, vive mellor, porque non ten que facer el todo, entón xa poden facelo entre varios. E despois están os guardiáns do tempo, que son eses que son imprescindibles na empresa ata que se van, e cando se van ninguén sabe facer o que les facían. Pero a empresa non para. Pero a empresa non para, pero o que sufre realmente é o que quedaba ao lado del que non sabe. E ten que aprender a trompicós ou a capotazos. Entón, eu quero ver que tanto a labor que faz ti, Xoán, como a labor que podemos facer na Lobeira, como a labor que pode facer María Levo xogando o Geser. Eu non fago, non fago labor ninguna. Eu solamente conto o que me contaron. E claro, pero iso é unha labor, ao final. Eu creo na miña xente, creo que os galegos, a veces que se podemos falar nós, non temos unha tara. Os galegos se vamos ao corpiño porque o corpo nos pide ou a cabeza nos pide de que non está bien, e vamos ali ao corpiño e parece que vimos reconfortados porque lhe pedimos ao santo, digo ao corpiño, como podía ser a Sala de Teixeiro ou os milagres de non sei onde, verdad? Ou vamos mollar os pés a fonte de non sei onde, da fonte Moura, e cando un galego está convencido de que lle fai facer ben, porque tampouco nos rimos dos que van al talaso con aguas do Atlántico na Castellana. Ou se alguén se ríe, porque na Castellana de Madrid hai talasos de agua del Atlántico de la costa de la Galicia.
Non sei se será, ou se levan sal, ou se levará un camión cisterna desde aquí, pero hai tabazos con agua Non del me creo. Atlántico, de Non Galicia. me creo a primeira de que vayan cunha cisterna de auga do Atlántico para Madrid. Podían levala, cuidado, podían levala. Entonces, eu creo na miña xente, creo que cando nós pensamos dunha maneira, pois eso o temos que respetar, Sí, pero explotar, bueno, pero eu o e que difundir con toda, porque me contaron meus pais, e se meus pais me contan algo, eu creo nos meus pais e na miña xente, teño que contar. Mira, antes falábamos un día acompaño unha eurodiputada, unhas eurodiputadas, están nas comisións de medio ambiente, de pesca, non sei que, non sei canto, e hai unha mariscadora. E di, usted, señora, que dá e tal. E esta mariscadora lle dicía textual, Maruja lle dicía textual a esta señora, é que eu non sou unha persona estudiada e tal, pero podo che contar a miña vida, moza. Mira, eu teño 5 fillos. E o meu home morreu cando os rapaces eran novos, moi xoven. E eu, os 5 fillos, fun capaz de darlle escuela, estudios, vivir, non sei que, viron como... E eu solamente era mariscadora. Traballaba con estas mans, era capaz de manter... E fixe unha casa. E isto fai uns anos atrás. Hoxe isto está perdidiño, falaba da contaminación, de como se agredeu os sistemas marinos, que se eu estuvera na situación de todos eses anos atrás, eu solamente podría manter os meus fillos exercendo e deixo aí, non? sí. O sea, fíjate o coñecemento da xente e o respeto que tiña, de que se meus pais me deixaron isto así, a miña obriga é deixarlo á xeneración futura como me deron a mí. Isto escoita solamente xa hoxe ou nos foros da intelectualidade para lavar a conciencia ou ben a xente da pé. A 4 gatos. A 4 gatos. A xente da pé. Pero o que decía eu, decía labor, no? Decía que ao final ti dis que no, pero sí faz unha labor de posta en valor de eses tesouros que ti chamas, no? Eses tesouros, ese patrimonio, no? Que temos material, porque patrimonio material, ao final unha fervenza é un patrimonio material, está aí. Todos eses tesouros que ti vas atopando, polos en valor e amósalos na túa web. Cousa que ti podías dicir, fágome aquí o meu Instagram, claro, fágome aquí o meu Instagram e non sei. Pero de que vale eso? O que? De que vale eso? Gardalo para ti. Gardalo para ti, non vale para nada. Non vale para nada. O meu entender tampouco vale para nada, pero a xente cada vez máis fai iso antes que divulgalo. É que queres, se neste país matas un tonto e nacenche 2, o mellor é non matalo, porque estás contaminando a raza. É así, falando as cousas claritas, non? De que vale? Se eu sei unha cousa e non a conto, e se non conto, e falas do material, o material está aí, se toca, pero tamén hai o inmaterial, verdad? A cultura. E non me digas a mí neste país que non temos inmaterial de cheo. Quen é capaz de saber que non vai a meio lado? Hasta os que viven os máis urbanitas van a la señora de sacar el mal de ojo. Entendes? Por si acaso a verlas hai. Entonces, hai tradicións, costumes e xente que o cree. Eu fai uns días estaba entrevistando un home que participou en varios bautizos prenatales, o que eles conocían como o bautisterio. Algún dos oyentes sabrá, e se non outro día esta rapaza entendida podenos falar do que eran os bautizos prenatales hasta... este home me dixo, eu participei en máis de 30 bautismos prenatales, el chamáballe bautisterio. E todos os rapaces foron arriba. O home me daba nombres e apelidos, hasta algo. E o home presumía que fora padriño dese neno. Padriño por decirlo de maneira virtual, non física, senón virtual. Sí.
como definido, e que ademais un era un home moi estudiado, con carreira, estaba nunha universidade, maestro. E o home presumía como dicir, cuidado, este rapaz foi patentado por mí. Bauticeino antes de nacer, eu. Sí. Ole. Entonces, e eso está aí, eso todavía Sí, hoxe. eso pérdese, é dicir, se perde, eu sempre digo, adoito dicir moito que no momento en que, como dis, bueno, ti eres máis negativo que a min aínda, que dis que eso está morto xa, porque no que morran toda a xeración de 50, No, 60, no, no, 70 no, anos, no. pérdese moitísimo, non? Cos anos pasan, compañero, Sí, os anos pasan. claro, pero sí que é certo, eu adoito dicir que da má da lingua, en moitos casos, non, vai moita cultura da má desa lingua. Se abandonamos a lingua, ao final estamos perdendo moitísima cultura, Claro, moitísimo claro. vocabulario, Eu toda cando empecé nas redes, eu empecé escribindo en castelán, ujú, non sabía falar galego, sabía falar o morraso, o normalizado do morraso que é o que estou empleando agora. ujú, E eu co tempo fun cambiando, e agora, bueno, só vou meter algo en galego e tal, e con complexos de non facelos falado en galego ben, e con unha axuda inestimable de unha compañeira, comesaña, que anda por aí, fai un momento unha rapaza que xo un comentario a que me mm, corrixe, e mira as cousas e aquí xa meteche esa pata, esta, mira, aquí está, que mallou agora envenenados. Entonces, eu me atrevín a facer todo o contido en galego, ujú. verdad? E, e, bueno, pero aínda así, aínda se preservara a nosa tradición e a nosa cultura, incluso en castelán, pero nin eso se está facendo, non? No, Entonces, é que non. temos moito recorrido por facer, e descubrir o país é apasionante, é sumerxirte nun mundo de que te sorprende. Eu todos os días me sorprende algo deste país, desde que o rei dos jíbaros foi un galego, Alfonso Graña, ou falar do conde de Cabanelas, ou isto temos que encher de orgullo. Bueno, Fran, eu non sei, vamos pasados de tempo e non sei se agora Oe, aguantará o ritmo que levamos. mira unha cousa, eu teño que dicirche aquí unha cousa, unha cousa así, se queres, ir rematando xa. Primeiro de nada, temos agora, cando acabemos, fora do directo, temos que aquelar unha data, máis ou menos, ou aquelar pa quedar, pa ir a esa Illa Lobeira, vale? Eu Ese está feito. falolle a Miguel e máis a Xosé Iglesias e aquelamos un día pa ir ali a Ese, Illa Lobeira. ese hai que levar unha tortilla de chícharos, se falla isto. Lévase. Eu levo, que vou levar eu? Ah, Eu levo unha tortilla normal, unha tortilla de patacas con ovos das galiñas que teño ali bueno, na pois, casa. eu buscarei uns chícharos da casa, non te jadis deses, non, dos da No, casa. dos da casa, dos vós. Con hueviños da casa, eso ten que estar moi bueno. Dios, eso está de medo. Eso unha. E bueno, outra xa lle paso a Melody Parga, a nosa historiadora da arte de cabeceira nos programas de luns de TEA, para tratar estes temas dos bautizos prenatais, por un lado, Os bautisterios chamaba este home. Bautisterios. bautisterios. Si, Mira chamaba aquí. bautisterios, pero era o bautismo prenatal, que estaba moi extendido en Galicia, eu encontrei, pero bueno, este home participou en varios. E tamén, eso por un lado, e por outro lado, o do Rei dos Jíbaros, que tamén me parece un tema bastante apaixoante. Oye, O conde Cabanelas, Manuel Barreiro Cabanelas, eso é un mundo aparte. Temos un home que foi avanzado ao seu tempo e que deixou un legado, bueno, hoxe cando falan de fijar población no rural, toma nota por aí, porque a mellor non o sabes, pero debería decir, non, se isto empezou no fai 100 anos con Manuel Barreiro Cabanelas, que conseguiu fijar población no rural. O pueblo aínda sigue hoxe, xa morreu, claro. E o pueblo sigue hoxe vivo cando todos os pueblos de alrededor morreron. Entonces, exemplos hai. Mira, acábannos de facer aquí no Twitch,
Porque hoxe estamos transmitindo, como a sempre, en Twitch, YouTube e Facebook. Moita xente dende Facebook, porque é unha das túas redes que ti manexas, entón veu moita xente de Facebook, pero en Twitch acabanos de facer unha raid que lle chaman que é xente que estaba transmitindo outra cousa e a xente que os estaba vendo, como eles xa remataban, mandáronos a súa... O sea, queres dicir que son os tipos importantes hoxe, non sei que... Bueno, aí estamos, mandáronos unha raid, vamoslle poñer aquí, que nos mandaron unha raid, que estamos encantadísimos con estrelas nos ollos, a xente de Galizan Gamer, que estaban xogando a un videoxogo por aí, e mandáronos aí unha raid super chula, e saudábanos de feito... Pero eu xa me visto que se preparaba o guión, unha cousa ben feita, unha cousa que aquí estamos tomando unha trangallada como se estuviéramos na taberna isto... Pero é do que se trata. Isto é unha conversa de Lobeira. O resto son entrevistas ou programas máis reglados. Isto é o que saia, que é o que mola. Mira, xa xente, o tema é que te vea xente. Entón dicen, oye, esta gente como habla de cultura del otro, vamos a ver, ¿qué es el arco de la... ¿Qué es el arco de la vieja? El arco de la vieja es un tipo sin estudios. El arco de la vieja. Sí. Juan Arco de la Vieja. Es un tipo sin estudios, un tipo fracasó en todo. Quiso implantar, fue avanzado en su tiempo, quiso ser podemita en los años 2000 y en el 2000 no había podemitas, solamente estaba él y algún iluminado que pensaba que raro. El mundo era posible y cambiarlo de alguna manera, ¿entiendes? Y el otro que es un hombre del armado, un hombre violento, agresivo, un hombre que lleva pistola, ¿dónde va un hombre con pistola colgada? Falando galego, verdad? Que cousa máis rara. E ademais, falando galego. Mira que nos di Fedellus, que di aquí boa expresi, porque Fedellus, aquí donde o ves, é un dos membros desta asociación que che comentaba eu, que estamos creando que aglutina pues, as tres grandes comunidades, que son a comunidade de Pod Galego, que ten máis de 200 canles de podcast na nosa lingua, a comunidade de YouTube en galego, que como biche nas 50 do YouTube e todo por aí, pues, pilota cerca das 520 canles de YouTube, en galego tamén, e Twitch en galego, que ronda as 100 canles de Twitch en lingua galega. Esas tres grandes comunidades reuníronse este verán para formar a Asociación Cultural Obradoiro Digital Galego, para sustentar esa posta en valor de todo o que nos facemos, todo o que fai Xoán, todo o que fai a Lobeira Today, todo o que fai Galician Gamer, e moitas máis canles, pois están todas aí nesa web obradoirodigitalgalego.gal. Podela buscar e ten un buscador moi bonito, e este señor, Fedello, é o creador desa web, o que diseñou esa web, que é unha pasada de páxina web. Xa teño que investigar aí porque eu era un analfabeto digital, por decirlo de alguna manera. Bueno, moito sómolo ainda. A raíz de vir aquí, que tuve que ter, que este Xoán de Lobeira, isto, a ver se vai ser un tipo hostil, unha cousa que tampouco me importa. A ver se vai ser un xocas que me pega berros aquí. Non te enteras! Entonces me enterei, eu non sabía, non coñecía de que había unha organización, verdad, ou máis ou menos colegiada, a través de... Eu pensei que todos os tipos eran como a min, que andaban por aí, collían a mochila, bocadillo, cacho de empanada, botella de agua e tira po monte, entendes? E buscar un sitio para comer o menú do día, claro, que sea, porque senón é de restaurante, toda a gastronomía, para os blogueros non chegou. Entonces o menú do día. 12 euros, para de contar, porque a gasolina tamén vale, entendes? Eu non son un influencer deses que te pagan el hotel, ni nada, a mí na vida me invitaron. Oxalá. Claro, eu estaría encantado de cubrir la fiesta del garbanzo, miras, ¿no? Blogueros del mundo se reúnen para recorrer el camino de Santiago. Sí, pero deses blogueiros o que menos ten, igual ten 1 millón de seguidores. Sí, pero, bueno, pois eu ano pasado fixen 4 veces o Camiño Central portugués, fixen unha exposición de 50 fotografías pagada polo goberno portugués. E cambiei presidentes de Cámara, unha ministra de
do goberno que hai aí. Ninguén é profeta na súa terra, non ves? Entonces digo, o que me dixeron máis usted ten unha visión e tal, eu nunca había comunicado eso, pero bueno, bastante que para as fotos, claro, cando cheguei ali e mirei a torre dun castillo que poñía as pontes a Compostela, Xoán Arco da Vella, dixe, mi má, isto son eu, como estou aí tan grande, que vergüenza de la vida. No, pero mira, para que Entonces, vexas, para que logo te teñas a menos, non ves? xa, pero bueno, pero digo eu que aparecen eses personaxes que eu non sei se será verdade, eu non sei, non creo que haya tanto seguimento. Eu non vexo que por poñer unha foto cruzando a ponte que fan o camiño de Santiago en menos de 8 horas, cuidado, que hai que ir no coche mallando, para chegar desde o Porto a Santiago en 8 horas, ainda hai que mallar. Que teñan ese seguimento, non creo. Eu creo que iso todo é un invento de empresas ou de algo que crearon aí un tipo como o Arco da Vella, di ti mandame unha foto día e eu xa meto en 100 sitios ou 200 ou 1000. Haberá un pouco dunha cousa e un pouco da outra, seguramente. Haberá un 50-50 aí, seguramente. Pero bueno, tomo a palabra a Rosana Comesaña San Román, que nos di, a túa correctora, que nos di que Fran, deixate caer pola zoa. Home, claro que me vou deixar caer pola zoa, pola península do Morrazo. No, que ela do outro lado, ela xa é aí da zona de Pedro Madruga, de Soutomaior. Bueno, pero Soutomaior tamén ten un albariño, cuidado. Bueno, pois a miña muller, a Lucía, gusta o albariño, sabe? A min pareceme abondo de ácido. Eu son máis de ribeiro. Eu, personalmente, un bon ribeiro é un bon ribeiro. Bueno, mimademos a lata, a xente, eu agora xa estou con a vergonha, xe non durmo. Por que non vas dormir? Tens que estar moi orgulloso de todo o que levas feito. É o que queda, porque che iba a preguntar agora, que nos queda por ver na canle de Xoán Arco da Vella? Que tes na recámara? Mira, primeiro é, a min cando me dan un detalle como este, que para min é un galardón enorme, esta asociación que che concede volver a patear todo o que Cabalán pertenece a parroquia de Seixir. Volver a patear e volver a contar das muiñas, dos pontellos, do outro, da tradición, do batán que existeu ali, do conde Cabanelas, verdad? Deste home, avanzado o seu tempo, da Portalén, da Porto máis alá, na Serra do Seixo, hai que volver a contar, hai que facer un bis. Porque e despois, outra, a eses 4 veciños que non son originarios de ali, buscar os veciños de ali que den o seu testimonio de como era a vida nese sitio, cando eles eran menos. E che vou contar, un día vou a Pontevedra ao supermercado, non? Entón ve un home e me dice, usted, le conozco, usted hizo un vídeo de Cabalar, yo, y contaba de los niños que iban cantando. Sí, eu son un daqueles niños, na miña casa éramos 12 hermanos. E entonces, fíjate ti, a inteligencia que temos os gallegos. Cabalar queda neste lado da montaña, aquí este río, e tiñan que subir, atravesar o río por unha pontella, e subir a aldea que había aquí, no todo. Entonces, que facían? Salían todos os rapaces de Cabalar en fila cantando. Iban cantando, cara ao río, e os pais iban seguindo a música e os veciños do pueblo que estaba enfrente, ao outro lado do río, porque baixaban por unha fraga, non? Entonces, sabían que cando chegaban á escola os rapaces cantar, pero se escoitaban todo o tragueto dos nenos cantando ese quilómetro e medio que había de un sitio a outro, non? Entonces dicían que ben cantaban os rapaces, non sei se cantaban ben, pero escoitar ás 8 da mañá unha chea de rapaces cantando monta abaixo e logo monta arriba, tiña que ser un espectáculo enorme, non? E os pais tranquilos porque os rapaces iban cantando, non había pasado, iban ben. Entonces, contaronme esa historia e eu contei, me encontrei a un deses rapaces que cantaba, un home moi maior. Claro, eso que era unha entrevista, Entonces dixeron, vou este ano a coller as xentes
e intentar gravala que quede o testimonio do que eran os que naceron aí de ese sitio. Porque senón de que vale. Dache aí título honorífico, que importante soy e tal, e se che dá un cuadro, pole aí, e que bonito queda na estantería. Mira, eu a veces na vida algunha medalla me ganei, pero créeme que alguna a teño guardada nun caixón. Non é un acto de soberbia. Hasta me dei unha medalla de ouro a un mérito. Que dis? Sí. Sí. Pero, queres ver? Veña, en primicia, para a Lobeira Today. A medalla de Xoán Arco da Vella. Vamos a ver. E explicarásnos por qué, ou? Digo eu, explicarásnos por por qué. Mira. O por qué no? Esta. A ver, dalle moito a luz. Bueno, esta. Aí. É de ouro, é maciza, Cuidado. Pero a mí isto non me dice nada, porque foi unha cousa que fixen porque había que facer. E que foi? Deixa. É a medalla de plata por mérito un traballo, toda a vida traballando como un cabrón. E me dá a medalla de mérito porque un día aparecín con un personaje, con un premio Nobel nun sitio a pasear e dixeron, isto ten que ser importante. No. Eu non fixe nada nesto. A veces faz cousas na vida que ti non faz nada. Eres un mero contador, entendes? E a mí contoume na vida algo a veces que contar unha historia. Que eu non fixe, pero contei. Entón, claro, aquí é que mata. O mensajero, o que conta a historia. O que a fixo, non. O que conta é... Entón, estas cousas son as que te enchen o poder aportar a isto. E vos que estades neses sitios, se algún día eu tamén podo estar, estaría encantado, non? Temos que velar tamén porque os que estamos neste medio e poñemos todo o cariño, todo o interés, con maior ou menor fortuna, pois teñamos un respeto desde as institucións, o sea, que Fran da Lobeira, que detrás solamente está a Lobeira Today, o logotipo, non está la SER, ni la non sei que, é unha persona rigurosa que dentro do seu toque fai pola nosa cultura, ou xa Arco da Vella, como máis que se leva unha cámara de fotos, pois que descubre que ali hai uns muiños ou unha cova onde vivía unha moura que mesmo se ten xogado a vida nalgún plano inclinado, casi vertical, para chegar a unha fervenza. Cuidado. No, sí que é certo que estaría ben ter máis máis recoñecemento, poder chegar a máis xente. Si que ao final non queremos vamos a ver, eu penso que non pedín, a min encantaríame poder vivir do que fago, no, desta parte do que fago, no? Pero non estou pedindo vivir do que fago, senón pois un pouco esa auto, e falaba hoxe con outra persoa, no? Esa autosustentación, no? Que polo menos o que ingrese dea para sustentar o que fago. E non se trata de ganar, a veces se trata de ter medios para poder facelo mellor. Claro. É dicir, se eu quero facer unha cousa de máis calidade e teño que comprar isto vale cartos. A cambio, eu que vou dar? Lóxicamente, no meu espacio, vou dar maior calidade. Se dou maior calidade, e eu fago monumentos ou playas ou corredoiras de Galiza, vai salir unha imaxe máis rica, máis non sei que. E sobre todo o respeto a estas xentes que non as ningunen porque tú non eres nadie, o sea, desde os medios colegiados, non? Que incluso non eres nadie, e eu,
estou vendo que moitísima información, moitísima, ou a máis espectacular estou encontrando de blogs, de asociación de veciños, de canales de Facebook, dos que fan a festa de non sei que, hasta incluso destes libritos das comisións de festas que contan... Sí. Joder, son enciclopedia, que che venen dúas, que che contan dúas contos, dúas anécdotas, ou desde a tradición como se pedía a pena da auga que E non se lle dá o valor ni se lle presta a atención necesaria. Pero bueno, lei de vida. Seguimos picando na pedra, seguimos facendo, como dicía a parella de Miguel de Lira, facendo país dende o noso, poñendo o noso grauiño de area aí. Xoan Arco da Vella, moitísimas grazas por ter atendido a chamada das conversas da Lobeira e contarnos tantas historias. Emprazamos a ese irmandamento da Lobeira Today, do lugar da Lobeira de San Sadurniño, coas illas Lobeira Eso vai ser viral. Ten que ser viral. Cuidado. Esa é como unha marea ao gran sol dentro da ría de Corcubión. E agora falolle a xente que nos estivo vendo e escoitando, como Il Canalla Rubens, que nos decía que nos estivo en modo radio porque andaba a por a canle de YouTube ao día, a súa canle de YouTube ao día. Moitas grazas por estar aí. Sabemos o que vale o voso tempo, sabemos o que vale o tempo das persoas na Lobeira Today, sabedes que o sabemos, e que valoramos moito tervos tido de atendanza, atendendo ás batallas de Xoán, aos contos que eu lle contei, a todo o que falamos nesta conversa da Lobeira, que, como xa sabedes, non é unha entrevista, é unha conversa, un intercambio entre Xoán e un humilde servidor, Fran da Lobeira. Nada máis, darvos as grazas por ter chegado ata aquí, e como digo sempre, e vou indo cara onde teño o vídeo de saída, vémonos noutra, non te me vayas, Xoán, que despois, cando corte, seguimos falando outro. Tú eres o jefe. Entón, como digo sempre, e isto é grito de batalla, de final, de moitas grazas por estar aí, vémonos noutra e apertas. Un placer, Xoán. A forza dunha onda que fai venir a rocha e as nosas mans como vides que o sol verán con forza de mares e interiores faise o conte segredo que un día un alquimista mesturou con proxecto. Así comezaron as crónicas, así as verbas fluíron.